Como? Xa, podemos? Vale. Ben, bons días, boas tardes. Eu chamame Sursallán, veño da Universidade do País Vasco. Quería agradecer o convite cursado polo Consello de Cultura Galega, por todo o equipo, e nomeadamente tamén por Rebeca, para coordenar esta última sesión. Eu non pude estar onte aquí precisamente por temas de arqueoloxía de campo. Ben, o meu papel aquí é facer algo que supostamente facemos ben os arqueólogos e as arqueólogas, que é xestionar o tempo, non? E iso ten moito que ver tamén coas disputas interdisciplinares, porque hai moitas disciplinas que nos ven os arqueólogos como xente obsesionada co tempo, e entón semella que o espazo queda para outro tipo de xentes, non? Urbanistas, arquitectos, etcétera, etcétera, non? É interesante isto das reflexións desde os espellos. Eu traballo moito en arqueoloxía do franquismo, entón tiven que ir cos meus sogros a un concerto de Rafael, na Coruña. O falar de arqueoloxía do franquismo é un bo sitio para conocer non só a sociedade coruñesa, sino a sociedade española en xeral. Rafael ten un número nunha canción na cal empeza a dialogar cun espello e chega un momento, este tipo ten uns 76 anos, e chega un momento no cal colle unha cadeira e racha o espello. Parece un concerto dos Sex Pistols, pero é Rafael en estado puro. E eu creo que isto que nos pasa un pouco tamén os arqueólogos, non? Que moitas veces nos miramos o embigo e o espello e ao final acabamos rachando con todo, porque temos un certo espírito anarcoide no fondo, e con isto ten moito que ver algunhas das cuestións que imos plantexar aquí hoxe, non? Eu traballo moitos anos aí no INCIPIT, precisamente, e no grupo no que estou agora, na Universidade do País Vasco, tamén se manexa moito o concepto de cadea de valor, non? É dicir, todos os axentes que interveñen no patrimonio, pois temos que partir dunha investigación básica e chegar a unha investigación aplicada e ir analizando os distintos procesos que se dan, procesos de patrimonialización, de mercantilización, e nunha última fase, estudar incluso a recepción do coñecemento arqueolóxico na sociedade e a percepción que a propia sociedade ten do noso traballo arqueolóxico. E esta é a clave, da unhas cousas que se comentaron hoxe. Vou contar brevemente 3 anécdotas. Fai uns anos, Manuel Vicente, o xornalista da Radio Galega, que ten un programa Efervesciencia, que é dos mellores de divulgación científica, saiu á rúa con a grabadora e preguntoulle a xente do común, polas rúas de Santiago, se coñecían algún arqueólogo ou arqueóloga galega, non? Creo que, bueno, me entrevistou unhas 10 personas, ninguén sabía absolutamente nada, agás unha señora un pouco maior que deu o nombre de sonaba de Fernando Acuña Castroviejo, que algo é algo, non? Pero era o único arqueólogo galego que unha señora de certa idade sonaba, non? Fai uns anos tamén na Feira do Porco Celta en Santa Comba, falando con uns saltimbanquis, porque tedes que ver que hai moitos axentes intervindo no patrimonio. Nos traballamos moito con recreadores da Guerra Civil e xente que non necesita os arqueólogos. Un deles me dixo que para as festas históricas que os arqueólogos cortábamos moito o rollo, non? É dicir, dalles igual a autenticidade, o rigor ou o que podamos aportar os arqueólogos. Eles xa van pola súa vía e non nos precisan. Isto é moi importante a hora da consideración social da arqueoloxía. Ou a anécdota que máis me gusta, xa temos falado algunha vez dela, un catedrático de arqueoloxía andaluz que foi facer un plan de pensións a unha caixa de aforros e nas bases de datos, nas categorías, nas etiquetas, había xeógrafos, historiadores, pero non existía arqueólogos. Entón meteu no apartado de artistas, toreros e... É como un capítulo dos Simpson no cal, creo que Lisa que di que todo científico que se precie ten que ter alma de feirante, non? E isto un pouco a situación actual da arqueoloxía. Ben, para tratar estas cuestións de como nos ven, habría que plantexar igual de primeiras si é que nos ven, claro. Pero, bueno, ese outro tema, pois traemos aquí a especialistas, vos profesionais de outros eidos do saber e da técnica, non? Temos con nos a Miguel Ángel López Marcos, que é licenciado en Xeografía e Historia e restaurador. Non hai un castro en Galicia no que non teña botado un collo, creo eu. Ten traballado moito en León, en Asturias, e leva 15 anos traballando en Exipto, en sitios como, creo que o recinto funerario de Amenofis III, da dinastía de Azaoito, e é unha referencia nestes temas. Temos a Enrique Soane, arquitecto, doutor tamén en 2013, con premio extraordinario, foi arquitecto municipal en Oleiros, na Coruña, en Santiago, e, bueno, ten publicado moitísimas cuestións de temas interesantes, as áreas supramunicipais ou o tema do urbanismo, ou a ausencia do urbanismo no litoral galego. Temos a Carlos Nardiz, que é unha referencia xa, enxeñeiro de camiños, bueno, ten obras clásicas xa sobre os camiños históricos de Galicia, as pontes históricas, a construción das beiras das estradas galegas, a historia dos camiños de ferro, bueno, articulista, conferenciante sobradamente coñecido.
Temos a Enrique Rodríguez García, tamén arquitecto, coordenador dun máster lonxevo de patoloxías e restauración na Escola Técnica Superior da Coruña, onde temos pasado moitos tamén a dar clases. Bueno, Iago Seara creo que xa foi protagonista onte e hoxe pola mañá, e Teresa creo que xa coñece sobradamente, e quedaría un infiltrado, que eu non sei a que se lle ocorreu isto. Hai un intelectual catalán, Roberto Ventós, definiu as nacionalidades históricas do Reino de España. El dicía que os vascos enfróntanse, non? Os cataláns negocian e os galegos se infiltran, non? E, efectivamente, ese carácter de infiltrado, pois, un pouco que nos trae aquí a Felipe Criado, que é o único arqueólogo, a parte do moderador, que está nesta mesa, profesor de investigación do CSIC, e, bueno, tamén vai dar un pouco a súa visión. Pouco máis. Eu xa... Para darlle un pouco de vidilla a isto, queríamos que fixeran unha presentación de uns 5 minutos cada un. Despois temos preparadas unhas 4 preguntas. Xa abrir un debate con cada pregunta co público e facelo un pouco máis rápido. Empezamos por este lado, se queres. Enrique. Con permiso de vos, simplemente por facer aquí un pouco de... ¿Dónde se come esto? Vale. Bien. Antes vimos. Cantos arqueólogos e arqueólogas hai na sala? Podes levantar a mão? Sí. Vale. Bueno, tamén é bastante chamativo isto do debate. Bueno, seguimos despois. Bueno, isto se trata de poñer exemplo de un traballo personal concreto donde tiven de antes con outra experiencia que antes de traballar pola miña conta botei 5 anos con Manolo Gallego, que me parece que tamén é un referente no mundo da arquitectura e coñecido de casi todos, e do que despois poñeremos aí unha serie de imaxes simplemente para revolver un pouquiño. Neste caso é... ¿Dónde está? ¿Cómo se pasa esto? Aquí, ¿no? Aquí. Este é a cidade de Pontevedra, coñecida por todos, donde é unha cidade histórica coñecida por todos, donde hai unha serie de xacementos que neste caso aparecían aquí ao lado do Ponte do Burgo, que estiveron facendo con Xurxo Constela e máis xente unha serie de levantamentos para que despois, fai como 6 anos, intentar facer unha especie de museo da historia onde se musealizarían os xacementos arqueolóxicos postos en valor e todas estas historias. Pois aquí é simplemente fotos de cando un arquitecto enfronta un proxecto sobre a historia, xa deliberadamente non é que a encontre, teste que informar o máximo posible. Indaga sobre imaxes do que había antes, planos antigos, imaxes do que era a antiga Ponte do Burgo e como se terminaba, e aquí quedaban os pequenos peiraos que son precisamente o obxecto da propio xacemento arqueolóxico que había. Despois, como vai evolucionando a cidade, como se empezan a coller e facer vías urbanas, e o continuo evolucionar urbanístico e arquitectónico de calquera elemento, donde, como ben sabedes vos, sempre vai quedando, por así decir, unha capa máis de algo, de polvo, de algo que se vai construindo, e sempre che vai quedando sempre o especie da memoria cada vez máis anterior. Solamente cando vas moi vello, ou tes suficiente experiencia, ou solamente che queda esa parte da memoria, é cando recordas as cousas da nenez. Todos os podemos ver no tema das persoas maiores. Bueno, máis imaxes, e de todos me parece ben coñecidos esta zona onde estamos falando, e este é máis ou menos o estado actual que che parece ahora no Google, non? No Google, que tamén fai un pouquiño de tempo, simplemente tiñas aquí a ponte queimada ou pausada pola unha vía de alta capacidade que dá voltas á cidade, e despois aquí hai unha rotonda de servicio urbanístico territorial que... Pero aquí debaixo parece ser que había moita máis vida, era a parte máis importante, bueno, os vestixios importantes da florecer económico de como se chama, de Pontevedra. Cando sentimos aí agora o tema do problema da capacitación técnica ou da dificultade que tedes os arqueólogos, pois isto, ao fin e ao cabo, para a xente común que non teña coñecemento ningún, isto non deixa de ser unha obra onde se está movendo, entre comillas, terra, escombros, materiais, e tens que cumplir unha serie de requerimentos de seguridade e demais, non? Unha obra
que, sin embargo, podes ter andamios, como andamios de facer calquera outro edificio, que este andamio che permite ver o que están vendo ou que están excavando para poñelo en valor. De feito, era o obxecto do concurso, non? Entón, sempre aparece a dicotomía de cando alguén fai algo novo sobre algo vello que encontraba porque non a coñecía ou que xa sabía que o había, é canto manda, quen manda sobre quen. Esa dificultade, eso de como nos ven os arqueólogos, pois normalmente como unha especie de impedimento. Contarei unha cousa de coña que cando se estaba facendo o edificio do Teatro Rosalía de Castro na Coruña, como no gallego, acórdome que estaba entonces excavándose para recalzar unha serie de cousas e de repente aparecía, acordo de estar ali na dirección de Obra Viva, quita. Entonces empezaban a apilar nun carretillo normal, tibias, cráneos e demais, porque había un antigo cementerio próximo. Dicía, quita, que senón para a nosa obra. Eso que decía o capataz normal. Bueno, cando se lle avisa, ten que tomar testimonio do que ali ocurre, pero de primeira sempre todo o mundo xa sabe que é un impedimento, que sodes un impedimento. Digo por metervos con iso, non? Entón, vedes como se limpa, se data cada un das pedras, sabedes clasificar de que siglo é, de que non sei quanto, todas estas historietas, sodes capaces de encontrar no medio miliarios romanos, ben espectaculares, seguimos, e como despois tedes que revalorizar nun futuro espacio arquitectónico ou tedes que deixalo datado, tedes que ter como unha especie de notarios do que houbo, en que momento houbo, para que sempre todo o mundo poda ler cara atrás a historia. Eso é difícil tamén, non? Bueno, xa vedes, o tema de andamios, acaudalamientos, e así que pasan o tempo, pois claro, o que ti excavas ten que seguir funcionando como parte da cidade. Pois hai que si os drenaxes, as canalizacións, e pasado un tempo aquilo que é tan que para vos é ouro bendito, pois, sin embargo, empeza tapado con unhas lonas, que é unha especie como de bicho de trasteiro, hasta que chega un momento que se pode arreglar, e despois, cando se pon o concurso, son unhas fotos sacadas así rapidamente, pois ves aquí os arquitectos, enxeñeros, os que nos íbamos a presentar no concurso, pois, andamos da cabalo das pedras. As pedras que para vos, cada unha delas casi ten nome, non? E que cada un de vos facedes estes planiños, máis ou menos, que si revolto, bueno, a serie de capas que ten. Despois se dibuxa pedra a pedra, acordome que casi por así dicir, me peta os ordenadores a información que vos traídes, porque é escaneada, posta, sumada, cada unha delas, para poñer en valor cada parte del. E despois todo isto é a suma de un montón de anotacións, donde cada pedra casi, digo, ten nombre, non? E despois aparece o arquitecto, non? Donde como é capaz de, con maior, non é que vaya a falar eu de min, simplemente calquera de nós, calquera dos que estamos aquí, como podes facer para preservar coa túa inteligencia e a túa información. Entón, aquí anotas en vermello, pois, que non sei que problema había aquí, non me acordo, porque xa foi no 2008, 2009, unha cosa así. E, sin embargo, é como co azul isto, que ten que haber auga, porque era un peirao, e había aquí un resto de unha muralla, etc. Seguimos pasando, despois empeza a hacer forma como de edificio. Xa che digo, bueno, chegáramos a quedarnos de terceiro, me parece que quedáramos. E o que propoñíamos nós, moi rápido, era volver a intentar darlle unha solución de espacio urbano que no mesmo sentido foi nun momento determinado. É facer como unha especie de edificio apoiado, unha media plaza, e que tuvera con maior ou menor éxito estético. Non o poño por eso, que se había auga, que se había un resto de muralla, que se había aquí un cialato na ponte, etc. Cousas así moi sinxeliñas, e no medio intenta restituir, que a información destas, a ponte e ver que desde arriba poideras ver estas historiñas para que fora sempre visible o que pedides vos. Sempre visible, pero sempre visible sin ser nun edificio, porque senón é como se metes nunha xaula as cousas. Por lo menos eu non estou de acordo con isto. Entón, vedes aquí un trozo non me acordo se era o final do peirao, un trozo dun camiño, bueno, as cousas que tu eres. Estes serían os planos máis ou menos do concurso, onde se pon a reflexión. Todo isto son pedriña a pedriña redibuxada en AutoCAD para que estuera ben posta, e onde está aquí non sei se ven aquí,
o arco do ponte, seguimos, e intentar facelo baleiro. Seguimos, facer como unha especie de espacio transitable, vivible, que é o que me interesa a min especialmente, vamos, que todo a historia pódase vivir con ela tranquilamente, ser máis ou menos útil. E agora, perdonade que vos fago outro, que é de exemplos moito mellores. E acabo nun segundiño, eh? Sí, brevemente, porque temos que dar paso a como se dá aquí? xente. View. Este xa o coñecedes de todos, non? Pois esta foi a primeira miña... Como podes preservar, con maior ou menor éxito, se os problemas e a dificultade arqueolóxica que ten, como volver a darlle uso para que a xente, cando vai á misa ou vai á festa, poda estar aquí e se preserve. Como facer unha lousa moi grande para que non caia. Seguimos, sabedes. Como non che entren os páxaros. Como se poda ter un espacio arquitectónico vivible. Xa sei que hai moitas polémicas, eso non quero entrar. Simplemente é a dificultade de xestionar unha nova forma arquitectónica para permitir o uso da xente. Sabedes todos os problemas que hai, de como eres capaz de poñer algo en riba desto sin que se che caia. En riba pode estar xente. Foi a primeira que me marcaría, vamos. Esta sería outra cousa. Este Peter Zumthor, Premio Pritzker de Arquitectura, o Nobel, facendo un museo en Columba, donde a maneira de facelo, que sería outra cosa máis importante, é o que se encardina, ainda que sea unha forma moderna, sobre como era a masividade, a expresión arquitectónica do que había debaixo. E chega a facelo directamente en riba, con toda a polémica, e despois consigue facer esta especie de grande sala que parece unha especie de lugar sagrado arqueolóxico. Moi rapidiño, máis. Teñen valor arquitectónico en sí, valor artístico en sí, e valor de preservar, porque todas estas cousas teñen o menor número de pinchos que garante un espacio coberto. Outro de Peter Zumthor, que é unha rehabilitación dunhas ruínas en Chur, romanas, que digan Suiza. Ca madeira é unha certa reversibilidade. Isto podes ver situacións comuns en algún outro sitio. Donde non hai unha banalización do espacio, ni das ruínas. Non andan explicaciones tipo cómic, a mellor un poquinho máis serias. Se xa acabo, estas serían as fosas ardeantinas, onde fai unha especie de túmulo e se construe con masividade, escavado e potencia. Seguimos, se vai, perdona. Esta é as excavacións desta vila romana en Olmeda, que está ali no Palencia, onde encontraron arando unha serie dunha domus bella e chegas a facer un edificio completamente novo, que é un reclamo turístico e de información, primeiro con cartos privados. Outro hiperconocido sería as ruínas, o edificio do Museo de Mérida, que sabes que ten todo debaixo, está máis ou menos, sigue sendo arriba moi masivo, sin embargo, abaixo está, sabedes, para que poidas medio recorrer de novo. Outro na en Mérida, que máis novo é a actuación para preservar e facerlle sitio ao Templo de Diana no medio do casco histórico urbano de Mérida, de un rapaz. Entón, en que cota te tens que poñer para poderte ver a distancia, por debaixo do podium. Aquí poden facer actuacións, de feito Fana, vou todos os veráns ali, co Teatro Romano. Podría falar de texturas. Este sería outro edificio, que é o edificio da Xunta da de Extremadura, que é como unhas murallas de Navarro Valdevez. Seguimos, volve a estar no aire, e sempre como podes deixar sitio. Outro que a potencia da arqueoloxía é tan grande que chega a facerse todo este mega edificio, que xa coñecedes de todos, esta media restitución casi cómica de unha ladeira, que é por onde queiro acabar. A ladeira, esta sería Esberrefén, a casa do obispo, onde ti circulas e despois, preservándote do frío, tes restos da antiga iglesia. E frente a eso, ás veces, por terminar e por meter así unha crítica contra nós mismos, moi brevemente, por favor. É cando todos estes exemplos, creo, sobre todo estes estranxeiros ou próximos, son serios. Non se banaliza o acto arqueológico. Por levar a contraria, Don Bate parece un cómic. A xeitos, non sei se lle dou a alguén, eu sempre andaba por ali, que paso os brans aí, igual que Iago, por Corrubedo, e antes andábamos polo monte e chegabas e vías o dolmen de Anxeitos e mirabaste, disfrutabas no medio dos pinos e algún que outro árbol. Agora está tan banalizado que hai xogos infantís de cabaliños con colores, teñen unha porta automática e teñen mesas para facer campismo.
E claro, 4.000 anos de antigüedade, banalizados como se fora unha especie de terra mítica, non sería... É dicir, o exceso de protección converte en caricatura e, ás veces, ao impedir que unha visión moderna das actuacións, pois, non sei se está por todos vos ben visto. Perdonade así a extensión. Vale, Enrique, por favor. Bueno, xa me angustia ahora o tempo e a presa e todas estas cousas que vos podedes imaginar. Eu quería dicir que desde a urbanística, desde a ordenación do territorio, desde a profesión de arquitecto urbanista, teño que confesar que me interesa a arqueoloxía, que me interesa moito a arqueoloxía. Bueno, porque intervir sempre, planificar ou ordenar ou intervir arquitectónicamente, parece que precisamos saber do pasado, saber de onde vimos, para imaginarnos onde podemos ir. Ese é un pouco o papel noso. Cando nos enfrontamos directamente con un plano dun lugar no que temos que planificar, sea no mundo rural ou sea no mundo urbano, parece que a ese plano lle temos que quitar cousas e poñer outras. As cousas que lle temos que poñer é historia. Unha das cousas é a historia e recoñecemento, apropiarnos do lugar poñéndolle cousas. Eu quero entender a arqueoloxía como a historia escrita no territorio. De maneira que a gran historia que se pode contar interésame contada no local, contada nese espacio no que hai que intervir, nese espacio no que hai que facer plans, no que hai que facer proxectos, no que hai que facer intervencións máis urbanas ou máis territoriais. Entendido así o territorio, entendido así os ámbitos nos que podemos facer proxectos ou plans, interésame ese coñecemento e, cando aparecen elementos arqueolóxicos, elementos dese palincesto que é o territorio, de diferentes épocas, un territorio no que se foron poñendo cousas ao longo dos tempos. A cuestión dos arquitectos é un pouco a que contaba o meu tocayo Enrique, que é como preservar eses elementos, como integralos nun proxecto, nun plan ou no que sexa. Os elementos materiais están, descúbrense e póñense na superficie, digamos que se visibilizan. Logo ver como se conservan, si alí ou noutros lados. Pero os elementos inmateriais interésame tanto ou máis. E os elementos inmateriais son a microtoponimia, son aquelo que foi e que xa non é, pero que nos evoca, que pode volver a ser, que son elementos para facer proxecto, para facer plan, para tomar decisións de cara a onde imos. Sempre é fácil falar de como se actúa na cidade porque, bueno, eu traballo fai 10 anos en Santiago e fixéronse moitas obras e asistín a moitas de dentro dos edificios, de fora dos edificios, das rúas. Aí nas rúas é como unha dicotomía, porque así como os edificios parece que nos interesan directamente aos arquitectos e aos historiadores, e somos capaces sodes capaces, os historiadores, de facer memorias históricas dos edificios nos que apoiarnos, nos que seguir traballando en cada edificio, no espacio público, nas rúas, tamén pasa o mismo, pero parece que xa están máis en mans de arqueólogos, en vez de historiadores, como nos pasaría nos edificios, e de urbanistas ou urbanizadores, en vez de arquitectos. E pasan sempre dúas cousas, que hai redes metidas nos viarios, e esas redes son compatibles cas novas redes, son compatibles cas novas redes das novas tecnoloxías, ou convén seguilas poñendo nas fachadas para que sean incompatibles co edificio, co monumento. Estamos aí en ese punto de sempre que facer e como continuar, como incorporar os elementos e como incorporar os novos usos, as novas necesidades.
Con todas esas cousas sempre é documentar, simplemente, eses pasados, mostrar eses pasados ou directamente incorporar eses. Haberá que en cada momento, dependendo da situación de cada caso. Eso comentaba que era na cidade, pero no territorio, cando os plans son territoriais, eu creo que é o paradigma, porque parece que no territorio non houbo o paso do tempo, sin embargo, está tan antropificado ou antropizado como a cidade, un territorio como o territorio de Galicia. Numerosas leis están actuando sobre o territorio, desde todo tipo de legislacións ambientais, todo tipo... Primeiro, falarei das dúas que máis me competen, que son a lei do solo e a lei de ordenación do territorio. Pero toda a legislación ambiental e toda a legislación patrimonial inciden tamén claramente en ámbitos territoriales. Pareceme que tedes un campo de traballo importantísimo en todas as figuras, os planes e os proxectos e as maneiras de actuar con toda esta legislación. Iago onte, pola tarde, comentaba da lei de patrimonio, de todos eses sitios históricos, lugares etnolóxicos, incluso os monumentos non só como tales, sino o entorno dos monumentos ou as áreas perimetrais que están afectadas por el, que forman parte. Eu creo que como a nós somos a profesión na que nos toca intervir, temos que estar documentadísimos e traballar da man en todo ese tipo de proxectos, planes que teñan que ver con todo este mundo legislativo complexo e que actúan sempre sobre algo que é un territorio que está construído, antropificado e sobre que estuvo pasando o tempo e cada época, cada xente deixa pegadas. E interésame resaltar que eso se fai no local. Eu diría que os territorios, estos que nos manexamos, poderíamos chamar territorios agroecolóxicos, porque sempre están a natureza, a xeografía e a historia, a pegada do home, a humanización, a antropización. E iso é impagable. É lamentable que se sigan, por meterme con alguén tamén, que se sigan facendo concentracións parcelarias como as que se siguen a facer, e non se suprimen polo momento, mentras non se sepa como intervir e que valores teñen todas estas cousas que nos enseñou en algúns artigos o profesor Felipe Criado, ou mesmo ahora que se está falando do plan forestal. Plan forestal, así, sin máis, que todos podemos ler na letra pequena o que ca facilidade con que se traballa, con que se intervén no territorio, sin un rigor de saber de onde vimos e saber para onde vamos. Vou a ser moi rápido. Centrareime na pregunta: como vemos ou ves ti mesmo aos arqueólogos? Pois eu quería simplemente responder con un proxecto que, sin ánimo de roubar ninguna metodoloxía ni ninguna característica correspondente a esa ciencia, que é a ciencia da arqueoloxía, con un proxecto concreto que é a restauración da torre do campanario San Martín Pinario. Pero por o tempo que temos non podo expresar as imaxes, estaban preparadas, pero si vou a decir tres cousas. Toda a historia da restauración e patrimonio, porque non se poden desligar, e criterios de comprender o patrimonio e de intervir no patrimonio pasan indudablemente pola observación directa de esa arquitectura do territorio, esa arquitectura da cidade ou esa arquitectura edificada en sí, edificio. E esa observación directa, axudada ou non, de moitas maneiras, imaginaros todas as posibles, hasta
dron que está por aí funcionando, esa observación directa é imprescindible para levar adiante o proxecto. E o proxecto ten que ter unhas ideas, e xa remato. Ten que ter unha idea proxectual de o que temos diante é un maravilloso arquivo de todo tipo de cuestións que se podan imaginar. E, polo tanto, a outra idea de proxecto é que o arquitecto ou o equipo interdisciplinar que actúe ten que ser un arquiveiro. E, con isto, se referencia clarísimamente ao que é o manteñimento da autenticidade, que é algo imprescindible. Posto, porque nos pode tocar, a outra idea de proxecto, xa rematei, é que sea reversible, por si nos hemos equivocado e podamos volver a retornar a busca e a percura desa autenticidade. Pois nada máis. Sí, eu vou falar non como arquitecta, senón desde o meu traballo na administración. E desde a administración vexo as cousas co algo que eu podo chamar hiperrealismo e que algúns veredes como unha visión negra e lúgubre da realidade. Tamén quero decir que todos os que facedes as cousas como hai que facelas, non vos dedes por aludidos, porque os meus comentarios poden ser algo desconsiderados con algunha xente. Ben, desde a profesión, desde o traballo de arquitectura, moitas veces se ten cualificado os arqueólogos como talibáns, fanáticos intransigentes, porque o obxectivo primeiro a maioría dos arquitectos é facer a súa obra. Entón, o patrimonio cultural é a materia coa que traballa con ese obxectivo, de facer a obra arquitectónica, non co obxectivo da protección da conservación dese ben patrimonial. E, ademais, fano imbuídos por algo que Álvaro Sesavieira describiu como a infantil tendencia para modernizar. Por lo tanto, a historia pode ser un estorbo. Eu que aprecio da disciplina arqueolóxica? Pois aprecio o feito de que sexa unha disciplina científica. E o coñecemento científico debería entrar no ámbito da intervención arquitectónica. Se falamos da arqueoloxía da arquitectura. Pero esa materia segue sendo unha materia allea para moitos arquitectos e tamén para moitos arqueólogos. É dicir, eu teño a experiencia persoal de requerir un estudo arqueolóxico sobre unhas estruturas construídas, nas que o arqueólogo pregunta a quen lle encarga ese traballo, pero por que me encargan isto a mí, se aquí non hai movimentos de terras? Evidentemente non era o arqueólogo adecuado para facer ese traballo, pero ese tipo de profesionais tamén existen. Nas intervencións sobre o patrimonio cultural, a miña opinión é que hai unha carencia de metodoloxía para enfrentarse ao traballo. Falamos de multidisciplinaridade, pero realmente non existe. Existen intervencións de técnicos distintos. Intervén un arqueólogo, intervén un restaurador, intervén un arquitecto, pero esos profesionais non interactúan. Non hai realmente unha incidencia do estudo ou do traballo que fai o arqueólogo ou que fai o restaurador no traballo que fai o arquitecto. E exemplos, nos poñían o exemplo de Peter Thurton, de Columba, exemplos como esos, bo exemplo, e ben traído, fan moito dano, porque unha obra moi recoñecida e moi valorada, na que se intervén sobre unha ruína, sobre os restos, mínimos restos de unha edificación destruída. Esa imaxe leva a moitos arquitectos a querer producir ese mesmo resultado. E para producir ese resultado teñen que producir unha ruína. Teñen un edificio sobre o que van a intervir e necesitan unha ruína. Entón, teñen que eliminar todo aquelo do edificio que incomoda para chegar ao resultado final, que é esa imaxe. Entón, ese é un proceso bastante frecuente.
Se isto así nas intervencións sobre o patrimonio construído, que pasa co territorio? As intervencións sobre o territorio, proxectos sectoriais, infraestructuras, ordenación do territorio, da paisaxe, urbanismo. Se facemos historia, recordaremos que esa relación patrimonio-territorio no noso ámbito existe ou ten a súa origen nas directivas europeas sobre a avaliación de impacto ambiental, que se transpoñen á legislación española, á legislación autonómica, e se inicia un proceso de identificación do patrimonio cultural vinculado ás actuacións, ás intervencións sobre o territorio, no que fundamentalmente se incide sobre o patrimonio arqueolóxico e sobre o patrimonio etnográfico. É dicir, ainda que se facían prospeccións do patrimonio cultural, fundamentalmente estaban centradas neses ámbitos. E ese proceso que se incorpora a legislación autonómica na lei de patrimonio cultural, fundamentalmente desenvolven arqueólogos. Por que? Non porque se lle atribúa aos arqueólogos unha especial competencia, porque a prospección arqueolóxica é unha actividade arqueolóxica que necesita a intervención dun arqueólogo. Por lo tanto, desde as intervencións sobre o territorio, se xa teño que ter un arqueólogo porque estou obligado, pois xa que o faga todo, o resto. Entón, nese sentido, gran parte desos procesos de identificación do patrimonio cultural vinculados aos proxectos e plans con incidencia territorial se fan desde o mundo ou desde o ámbito profesional da arqueoloxía. Eso é bo e é malo. É bo porque os arqueólogos teñen moitos arqueólogos teñen unha metodoloxía científica para enfrontar ese traballo, cousa que non teñen outros profesionais, e ten outras carencias en que non sempre, desde o mundo da arqueoloxía, hai unha visión territorial ou unha visión de inserción do patrimonio cultural no territorio. Esos traballos se teñen traducido nun proceso que é a identificación do patrimonio cultural, a identificación dos elementos do patrimonio cultural, a súa catalogación e, nun seguinte proceso, a delimitación dos ámbitos de protección desos elementos. Esa estrategia, desde o meu punto de vista, e desde de outra xente, non ten sido eficaz para a protección do patrimonio cultural. Por qué? Porque obvia as relacións dos elementos entre sí e co territorio no que se sustentan, e porque un pouco o propio feito de que haxa bens de outra entidade territorial que non son bens inmóveis ou restos físicos, pois escapa un pouco desa técnica protectora, de catalogación a protección do patrimonio, desde a miña perspectiva, ten que ir por algo bastante coñecido, que é a conservación integrada, que ademais é de aquilo do que falan os documentos internacionais, e incorporar a protección do patrimonio á ordenación territorial, a esos ámbitos de traballo. Eso hai que facelo desde un coñecemento do territorio. Un problema ou unha carencia da ordenación do territorio é o descoñecemento do territorio que se está ordenando. A falta de información, hai suficiente información, hai suficiente documentación. Non só dos elementos, dos restos materiais, dos bens inmóveis do patrimonio cultural, sino desas estructuras ou desas pegadas que podemos identificar sobre o territorio que non necesariamente son de carácter material, podemos falar de parcelarios, podemos falar de trazas, de camiños ou de vías que non se conservan físicamente, pero que se conserva a súa traza, e iso ten un valor patrimonial e debería ser considerado na ordenación do territorio. E aí tamén eu entendo que hai un problema de carencia de metodoloxía ou carencia de formación desde o ámbito da arqueoloxía. Non sempre se dá o recoñecemento desas estruturas ou de esos elementos dos que non hai restos materiais.
que evidentemente é o campo de traballo da arqueoloxía, non? O estudo dos restos materiais. Bueno, pois non temos restos materiais e ese traballo están facendo os arqueólogos, non? Desde esa de formación profesional. E unha vez que se fai ese traballo, o problema é que ese traballo é o documento 5 do Plan Xeral de Ordenación Municipal, o catálogo. Pero eso non ten ninguna incidencia sobre a ordenación. A ordenación se fai por un lado e esa catalogación se fai por outro. É dicir, hai unha multidisciplinaridade, interveñen técnicos diferentes, pero non hai ninguna interacción, non se ten en conta os coñecementos ou a interpretación das necesidades de protección desos bens se pode facer desde que nos identificou. Desde a administración, o problema é que o coñecemento histórico profesional está únicamente no ámbito da arqueoloxía. O sea, na administración, no meu campo de traballo, as únicas persoas que teñen unha formación histórica, os únicos profesionais que teñen unha formación histórica e que teñen unha visión histórica do territorio son os arqueólogos, non hai outros profesionais. Entón, non sei se que debería haber outros profesionais, os profesionais que están deberían ter outra formación, outra visión, ou se os nosos arquitectos que estamos facendo ese traballo deberíamos ter unha formación que non temos. Pero realmente hai un problema claro. Respecto da xeralidade de como se ven os arqueólogos desde o meu ámbito profesional, pois eu creo que se ven como eso que se di dos rapaces, se ven na casa dos outros. Se ven ben os arqueólogos mentres non interfiran na túa actuación, no teu proxecto. Recentemente escoitaba unha entrevista en televisión a un arquitecto recoñecido, non vou dicir quen era, nin en relación con que obra o decía, pero decía que llevamos moito tempo esa obra, non se acababa e tal, pero que ali, cada vez que excavas, aparecen cousas, restos arqueolóxicos, estruturas que hai que desmontar. Hai que sacalas de en medio. Entón, esa é a visión desde o momento en que ti tes ese problema na túa obra, no teu traballo de ordenación, de planeamento, é dicir, este castro que está aquí en medio do solo urbano, que aquí esta urbanización, este viario, o alcalde, non sei que, que me quiten o castro que me estorba, non? Esa é a perspectiva. Bueno, lamento ser tan pouco complacente, pero esa é realmente a visión desde o traballo que eu fago. Carlos, por favor. Bien, gracias a Iago, a Rebeca, a Teresa, a Vito y a Matilde. Casi todos ellos coinciden en la sección de Patrimonio del Consejo de Cultura Galega por invitar a los ingenieros a estas reflexiones. ¿No? Es común en este sentido. ¿No? Voy a centrar, y no voy a ser tan breve como Iago, un poco mi intervención entre reflexiones, una precisamente en esta dirección, de cómo los ingenieros de caminos, en este caso, hemos estado muy relacionados históricamente con todos los temas de la arqueología. La segunda haré una breve referencia a mi actividad profesional y la tercera recordaré un seminario que tuvimos aquí sobre obras públicas y patrimonio cultural, en donde me parecieron muy importantes las reflexiones que se hicieron, participó Felipe, Teresa, Rebeca, y además que hay un documento que además elaboró Iago. Vamos a recordar como presidente. Estamos en ello. Estamos, bueno, está ya, no sé si está publicado o no, pero aquí sí lo tenemos los miembros de la sección, que me parece un documento importante, una reflexión que necesita la propia administración. No me voy a extender en el primer aspecto, pero me gustaría recordar a un personaje del 19, como Eduardo Saavedra, que por su memoria de, precisamente cuando proyectó en una carretera entre Soria y Navarra, hizo un estudio de la vía romana entre Usama y Augustóbriga, que está publicado, que es del año 1862,
con una cartografía adecuada, por tanto con los medios adecuados, que eran los medios de las carreteras, y que le permitió descubrir Numancia, y que además hizo una reflexión a mayores sobre todo el tema de la nominación de las vías romanas. Esa memoria es la que le permitió entrar en la Real Academia de Historia, ¿no? Hay toda una serie de continuadores desde el 19, enamorados del mundo de la arqueología, desde Bruno Moreno a Cipriano Martínez, Enrique Gadea, o aquí a Díez Sanjurjo, con un estudio maravilloso que hizo sobre la vía romana número 18, según la denominación de Saavedra, ¿no? No solamente el estudio desde el punto de vista de la vía y de la traza, sino de todos los monumentos megalíticos asociados a la propia traza, ¿no? Por lo tanto, desde el 19, la aproximación del mundo de los ingenieros de caminos a la arqueología ha sido muy, muy importante, entre otras cosas porque se daban cuenta de que tenían que intervenir sobre un territorio construido, ¿no? Luego esa herencia de alguna manera la hemos recibido desde el punto de vista cultural, pues algunos ingenieros que hemos tenido esa sensibilidad en ese sentido, ¿no? En donde han aparecido nombres como el propio Carlos Fernández Casado, que hizo un gran estudio sobre todo el tema de los puentes y ingeniería hidráulica romana, que intervino sobre el acueducto de Segovia en los años 60 con una gran polémica que se reflejó en la prensa, que está reflejado en un libro sobre el acueducto de Segovia, porque los ingenieros no hemos sido nunca bienvenidos, digamos, a la intervención del arquitecto. No ha sido el caso, digamos, de los arquitectos, pero los ingenieros, por lo que sea, por su lenguaje quizá funcional, técnico y constructivo, pues no hemos sido bienvenidos en este sentido y a veces con razón, ¿no? Precisamente Carlos Fernández Casado, que hizo la introducción al estudio de la vía romana de Usama Gustóbriga, de Eduardo Saavedra, decía algo así como que Eduardo Saavedra, desde su cátedra decimonónica, nos enseñaba a diferenciar entre el ingeniero y el técnico. El ingeniero no solamente es un técnico, ¿no? Y esto es importante, y algunos que nos hemos formado en estas cosas después hemos sabido entenderlo, ¿no? Podría citar a José Antonio Fernández Ordóñez, cuando iniciamos a finales de los años 70 un catálogo de puentes a nivel de España, o podría citar a compañeros míos aquí en Galicia como Segundo Alvarado y Manuel Durán, en donde precisamente Diego Seara, en los años 80, nos encargó un inventario y luego catalogó los puentes históricos de Galicia, que convertimos en libro, por lo tanto una confianza en sentido en contra de lo que antes se decía. Esa confianza de la Administración en Galicia, y voy al segundo apartado de la reflexión profesional, nos hizo que la Administración confiase en nosotros en la intervención sobre el patrimonio, sobre todo los puentes y los caminos, ¿no? Quizá la primera que hicimos y que hoy haríamos de otra manera fue la intervención sobre Ponte do Freixo, ¿no? Ponte do Freixo, incluso entre nosotros hubo discusiones, antes lo hablaba con Enrique, me gustó más casi Ruskin que Bellailerie, en el sentido de que, con esa reflexión sobre Dombate y sobre Aceito, de esa belleza de las ruinas y de esa intervención desde la consolidación y menos desde la restauración funcional. Por tanto, hoy hubiéramos hecho, y es algo que he hablado con Manolo y con Segundo, de una manera distinta la intervención sobre Ponte Freixo, ¿no? Y quería traer también a colación otra intervención que hicimos, en este caso con Manolo, que además nos apoyó la Dirección General de Patrimonio Cultural, porque en el año 1995, bueno, en el medio intervenimos sobre otros puentes, ya con otros criterios y sobre otros caminos, ¿no? O de forma individual conjunta, pero me parece bastante interesante lo que ocurrió con el tema de la rehabilitación de la Vía Nova entre Portela de Ome y Os Baños Río Caldo, ¿no? Porque se produjo ahí un debate muy interesante. Es verdad que nosotros como ingenieros lideramos el proyecto, pero con unos criterios previos que establecimos con la Dirección General de Patrimonio Cultural, hablamos del año 96-97, y con la intervención importante por parte de los arqueólogos, que fueron dos arqueólogos como fue Santiago Ferrer y Nieves Amado, que no está aquí, que sé que intervino ayer,
pero que para nosotros fue de una gran ayuda. Por lo tanto, aunque desde fuera se vio que la intervención era por parte de la ingeniería, sin embargo, la labor de los arqueólogos fue importante, fue un diálogo importante desde toda la labor de la limpieza, ¿no? Y llegamos a la conclusión, aunque publicamos desde la sección de arqueología, es el número 7, y lo recomiendo en ese sentido, sobre todo por la aproximación que se hizo sobre el estudio de las vías romanas, pero vimos que desde el mundo de la arqueología no se entendían las vías romanas, de los estudios que se habían hecho en este sentido. Y se confundía la vía romana con el camino pavimentado, el camino pavimentado del 18 al 19, sobre el cual nosotros intervenimos, a pesar de los estudios que hicimos. Ferrer es un gran arqueólogo, ve perfectamente lo que es una vía romana, ha hecho estudios interesantes de otras vías romanas, confunden muchas veces las vías con el propio camino pavimentado. Nosotros lo único que hicimos, y así tuve que intervenir también en la prensa, fue la rehabilitación del camino empedrado del 18 y 19 y no tocamos para nada lo que era la explanada que se conservaba de la propia vía romana. Por lo tanto, a veces la interpretación arqueológica de un elemento ingenieril que necesita lenguajes también desde la ingeniería para entenderlos, ocurre lo mismo en el caso de los puentes, es importante. Antes, no sé si era Marco Antonio, se quejaba un poco de esa formación, a veces, ¿no? Pero yo creo en la colaboración disciplinar, yo creo en la riqueza de los lenguajes y cuando se interviene sobre todo el tema del patrimonio cultural. Y ahí lo que les quiero transmitir es que para nosotros fue tremendamente enriquecedor, no solamente en la lectura de los yacimientos epigráficos, de los miliarios, en ese libro, la mitad del libro es una interpretación de los yacimientos epigráficos, esa colaboración conjunta con el tema de los arqueólogos. O por citar algo que antes no he citado, cuando yo a finales de los años 80, después de ese libro de Pontes Históricos de Galicia, inicié una investigación con todos los caminos, digamos, de Galicia, de los caminos megalíticos a las carreteras actuales, las investigaciones, por ejemplo, de Felipe, de Vázquez, de Bello, sus caminos megalíticos, para mí fueron tremendamente enriquecedores. Por tanto, la lectura que nos da para nosotros la arqueología de las formas de ocupación del territorio de la antigüedad, cuando intentamos interpretar el presente, para mí han sido siempre importantísimas. Y termino con el tercer apartado. Aquí en el año 2010, no me acuerdo si en mayo, celebramos en el 2014, celebramos un seminario sobre las obras públicas del patrimonio cultural. Yo agradecí mucho, digamos, la sensibilidad a los miembros de la sección de patrimonio por este tema, porque previamente, y está Eugenio ahí al fondo, habíamos celebrado un congreso del Colegio de Ingenieros de Caminos de Galicia, que lo llamamos de carreteras, cultura y territorio. Las carreteras, el proyecto de carretera también es un proyecto cultural, ¿no? Y habíamos hablado con los responsables de la Administración Autonómica y de la Administración de Fomento, en donde nos expresaron los problemas que tenían desde el punto de vista del proyecto, de las distintas etapas del proyecto, desde el punto de vista de la construcción de las propias carreteras. Felipe ha tenido mucha experiencia en este sentido, en todas las investigaciones que hicisteis desde la arqueología del paisaje y esa lectura del paisaje rural, para mí fueron interesantísimos. El laboratorio de aquí que teníais o que tenéis, me parece, en la Universidad de Santiago, pero los conflictos que estaba viviendo la Administración de Carreteras Autonómica y el Estado para encontrar una metodología, citaba antes Teresa, de actuación y de coordinación entre distintas administraciones, ¿no? Aquí celebramos estas jornadas y aparecieron temas que a mí me parecieron muy importantes, ¿no? Una palabra que no se lo utilizó el propio Felipe, eso. Es decir, el inventario del patrimonio cultural y del patrimonio arqueológico no está hecho. Es decir, a través de la intervención de las obras públicas, en este sentido es una oportunidad, aparece un patrimonio visible, un patrimonio arqueológico visible, a través del proyecto, las distintas fases del proyecto, que a veces tarda 5 o 10 años, los estudios informativos, los proyectos de trazado, a los trabajos de campo también. Por lo tanto, ese tema del inventario como proceso.
El otro tema era la queja que tenían los responsables de los proyectos de las carreteras, ingenieros de caminos mayormente, de las déficits de la cartografía con la que está representado ese patrimonio. Es decir, a veces errores de coordenadas, a veces falta de integración de ese patrimonio arqueológico dentro de sistemas de información geográfica, que es como hoy se trabaja en el caso de las carreteras, ¿no? Aparecieron otros temas, no me quiero extender, porque ya nos extendimos aquellas jornadas. Han aparecido también las reflexiones de Teresa. El patrimonio arqueológico no como algo aislado, sino como algo formando parte del paisaje, ¿no? Me gustaría recordar 3 frases. Una que tiene que ver con el 18, de un controlador de finanzas francés, de cómo se hacían los proyectos de las carreteras ya de la segunda mitad del 18, en donde decía que antes de procurar el desarrollo del territorio con nuevos caminos, había que inventariar las riquezas. Los ingenieros militares, en el 18, se les informaba así, se reformaba así, igual que los ingenieros de caminos en el 19. Y luego 2 frases que a mí, y me conoce Iago, siempre me han maravillado. También habéis hecho referencia a eso. Una de Otero Pedrayo en relación a Galicia. Yo no soy gallego, pero llevo aquí más de la mitad de mi vida y he aprendido a reconocer las de Galicia, que es que el paisaje de Galicia ostenta la huella de la historia. Me parece que es una frase maravillosa de Otero Pedrayo, que tiene que ver con una frase. Y luego de Ramón Pilleiro, que decía que el paisaje de Galicia es naturaleza humanizada, naturaleza feita cultura. Es decir, ese variable cultural que tiene el territorio, que tiene el tema del paisaje, me parece fundamental para intervenir sobre el territorio. Por tanto, la variable paisajística ha defendido mucho Iago en este sentido para aproximarse a todos estos temas arqueológicos, que no tiene, y termino ya, solamente que ver con el patrimonio arqueológico, sino también me parece importante el tema de las obras de ingeniería, de los pontes, de los caminos, de las obras hidráulicas. Y termino con una queja que además la expresamos en el informe que hicimos de la Comisión de Patrimonio. La obra de ingeniería, la obra pública, tiene un valor territorial que no tiene que ver con el patrimonio arqueológico. A mí me parece un error tremendo de la Ley de Patrimonio de Galicia, y se lo he dicho al propio consejero, integrar los temas del patrimonio de la obra pública en los temas del patrimonio arquitectónico. Bueno, termino con esto. Igual que el tema del patrimonio arqueológico tiene su sección, el tema del patrimonio reivindico en este sentido por la dimensión territorial de la obra pública y su papel en la construcción del territorio, de que tenga un capítulo. Vamos a tiempo de darle la vuelta, pero el informe que recibí ya va en ese sentido, de que tenga un papel. Incluso no me importaría que estuviese en el patrimonio, pero además la arquitectura es un mundo que me gusta. Acabo de escribir un libro de 650 páginas sobre la arquitectura y la ingeniería. Me interesa mucho todo el mundo de la arquitectura, pero el mundo del patrimonio de la obra pública, y esto se reivindicó claramente en los años 80, el papel territorial, la dimensión territorial de la obra pública no tiene nada que ver con el patrimonio arquitectónico. ¿No? Vale, gracias. Perdonad. A ver. Bueno, muchas gracias ao Consello e sobre todo a Rebeca conmigo, y enhorabuena por fomentar este tipo de debates que se hacen cada vez más necesarios y que, bueno, ahora por lo menos tenemos más tiempo libre para hacerlos, así que se pueden seguir haciendo. Mi intervención se basa en el cuestionario este que nos pasaron y en un par de reflexiones que creo que se quedaron ayer un poco en el tintero, ¿no? En cuanto a si en los proyectos se incluyen arqueólogos por voluntad o por obligación, desde luego en los de restauración parece claro que hay una cierta simbiosis ya asumida, por fin, desde hace tiempo, en cuanto a la musealización de yacimientos. No así, si se trata solo de excavar, pues evidentemente no, porque además de todos es sabido que el yacimiento mejor conservado es el yacimiento tapado. Pero si se trata de musealización, a mí tampoco me gusta el término de puesta en valor que decía Santi ayer, o los términos estos de, por ejemplo, de conservación preventiva. No conozco ninguna conservación que no lo sea. Pero bueno, son términos acuñados recientemente que se asumen, ¿no?, como vigentes.
Sobre la opinión sobre la arqueología gallega, teniendo en cuenta que tiene muy poco recorrido, porque nace la gallega y toda la de la península al calor de la Ley de Patrimonio del 85, por tanto tiene 30 años. Tiene un alto nivel, pero debe ser, desde mi punto de vista, debe ser valorada desde el propio arqueólogo, que no se valora a sí mismo. Y otro fallo es ya desde la administración, que debe ser cuidada, potenciada y exigida. Y creo que a veces esto no es un concurso público de una excavación arqueológica, no de una rehabilitación donde había que hacer un sondeo de paso o no sé qué, sino un concurso de una excavación arqueológica, y entonces decías, bueno, aquí por fin la máxima autoridad aquí será un arqueólogo. Pues no, lo que se valoraba era que fuera un paisano que tuviera en propiedad 3 camiones y un chimpín, y que se pedía como condición básica, pues eso, es que sea un especialista en movimiento de tierras y en puentes. Entonces, evidentemente, si esa es la fórmula que existe, porque hay que pedir una clasificación o por lo que sea, ahí hay algo que falla y que hay que incidir en eso. Porque si no se cuida ni se exige la profesionalidad del arqueólogo desde la administración, pues creo que no se puede llegar a nada serio. En otros concursos, por ejemplo, también la experiencia, que entendí que es un grado, pues no se requiere, o se requiere nada más una experiencia de 5 años, y los otros 25 que llevamos trabajando ya no valen. O, no sé, este tipo de prescripciones técnicas que dejan mucho que desear, ¿no? En mi experiencia en Egipto, porque se trata un poco hablando de espejos, de ver allí cómo se valora la arqueología o cómo se valora la experiencia y demás, es bastante diferente. Allí sí que se valora y mucho la profesionalidad de la arqueología o de la restauración. Incluso se puede ganar un concurso. De hecho, yo gané un concurso para remontar la estatuaria colosal frente a un equipo de ingenieros y arquitectos alemanes, que tratándose de una excavación alemana, pues tiene incluso más mérito. Y los proyectos son para profesionales cualificados, entonces soy defensor de dicha profesionalización y de especialidad de cada uno. Y a la vez que se valora también se exige. Se exige y mucho, y es una cosa bastante seria. Yo recuerdo ahora, salió en la prensa a principios de este año, hubo en el Museo del Cairo una rotura de la barba de la máscara de oro de Tutankamón, y un arqueólogo, un conservador y 6 restauradores que estaban allí en el ajo fueron procesados y enjuiciados, ¿no? Entonces, bueno, yo no estoy dando ideas ni pretendo que eso se haga aquí, porque ya los jueces supongo que tienen que hacer otras cosas. Pero igual que se valora, se exige, ¿no? Se exige y mucho. Y fueron los 8 procesados, y porque ese día no pasó por allí la señora limpieza, si no habría 9. No preguntan. Entonces, allí sí que se exige esa responsabilidad. Nosotros tenemos que dar cuentas ante 6 inspectores, 3 de arqueología y 3 de restauración, que están continuamente detrás de ti, mires para donde mires, ahí los tienes. Y tienes que justificarte en todo momento, ¿no?, ante ellos. En la siguiente cuestión, por ir abreviando. Como ciudadano, la percepción social que hay de la arqueología gallega, yo creo que evidentemente es mala, como ya se ha comentado, ya se ha hablado ayer de los tocahuevos o las moscas cojoneras y demás. Y muchas veces eso sí que hay que hacer autocrítica. Creo que hay que ser hay que ser la solución y no parte del problema, como se es a veces, y no estorbar en una obra o hacerlo lo menos posible. Y sobre todo en las reflexiones que quería comentar, que quedaron, parece, ayer un poco al margen, y también aludiendo al tema de Egipto, allí ahora se habla mucho de la crisis, de la falta de financiación, y no sé por qué no se habló o no se recurre a la financiación privada. La financiación privada funciona allí. De hecho, en nuestro proyecto de Amenofis III, allí me enteré de quién era un diseñador que se llamaba Christian Louboutin, que yo no lo conocía de nada. Y estas financiaciones privadas pues soportan
las intervenciones en todo momento y deberían de hacerse así. Aquí, señalar también que allí mismo, en el CSIC, el equipo de José Galán, que excava a la entrada del Valle de los Reyes, pues tienen el cartel más gordo de un infenoso de todo el West Bank de Luxor, ¿no? Entonces, y tampoco pasa nada y no hay ningún problema en ese sentido. También se habló mucho ayer sobre la rentabilidad social, etcétera, etcétera, y es real, muchas veces es utópica, otras veces no se consigue, la mayoría de las veces yo creo que sí. Pero no se habló en ningún momento de la rentabilidad política, que es la única razón de ser. O sea, todo se hace, cualquier intervención arqueológica se hace para una rentabilidad política, para una inauguración, para una foto en un periódico. ¿Y cuál es el fallo precisamente de las intervenciones y de los mantenimientos? Pues que no se dan. Por eso no se hacen, me imagino. Entonces igual habría que incidir en que la rentabilidad política funcionara de alguna manera en ese sentido también. Y ya para terminar, la última reflexión es el patrimonio para mí se sigue viendo como una ruina del pasado, cuando la mayoría de las veces es el futuro de un pueblo. Muchas gracias. Felipe. Sí, vou a ser moi breve porque descartaría empregar o que tiña preparado e me vou ir simplemente a un pouquiño as consecuencias do que tiña preparado, que por outro lado abonda en algunhas ideas que se puxeron na mesa. Particularmente creo que vou a voltar ao puro inicio desta mesa con cousas que terminan de completar o que Enrique, o primeiro dos Enriques, falou. Eu falando deste tema de como nos ven desde fora, como nos ven outras disciplinas e outros especialistas, diría que parte do problema de arqueoloxía e que nos está a ocurrir algo parecido ao que pasa co debate servicios públicos impostos na sociedade. Todo o mundo quere máis servicios públicos, pero ningún partido político gana as eleccións dicindo que vai a subir os impostos para pagar eses servicios públicos. Isto é unha observación xeral, pero eu do que quería ter incidido, caso de ter tempo un poquinho máis, era nalgúnas experiencias recentes, particularmente unha que estamos facendo no marco dun proxecto europeo chamado NEARC, New Scenarios for Archaeology, no que por primeira vez vimos xustiño de facer unha enquisa a escala europea sobre a percepción pública, a percepción polo público da arqueoloxía. Os datos que están a salir, que están aínda en elaboración, son tremendamente interesantes. Non vou entrar neles, sino simplemente nalgúnas das consecuencias que teñen que ver con este tema, porque precisamente os datos empíricos, os datos concretos, os cuantitativos, que salen desta enquisa feita en 9 países europeos con 500 encostados por país, o cal é unha poboación relativamente, non é a mellor posible, pero unha poboación muestral relativamente ampla. Mostran precisamente isto, mostran que a arqueoloxía ten un grandísimo problema porque ten, por unha banda, moi boa fama e, por outra banda, moi mala prensa. É dicir, o público en xeral resposta que a arqueoloxía para eles é importante, pero os arqueólogos son un problema. É algo no que tamén decía Teresa, e pediu disculpas por ser un pouquiño mosca cojonera, pois non, hai que agradecerlle que o sexa porque creo que está a decir desde fora o grandísimo problema que temos. O exceso proteccionista, o exceso, é o mesmo que decía agora Miguel, o excesivo plantexar ser parte do problema en vez de ser parte da solución. O proteccionismo ultranza que ten defendido a conservación de ruínas que terminan mortas sin uso e sin darle outro tipo de solucións, non só é un problema real en termos de como podemos facer que as ruínas traballen socialmente, traballen urbanamente, traballen na cidade, non. E que o problema real que se está a ver en toda Europa é que iso está desbotando da arqueoloxía e estamos poñendo cara a nós ao público porque a arqueoloxía e, incluso peor, patrimonio, son inmediatamente identificados os que dignan. E non fai falla que vayamos a Europa, podemos velo en Galicia.
en Galicia, en traballos de campo, fundamentalmente feito polo equipo de antropólogas do noso Instituto de Ciencias do Patrimonio, está a saber moitas veces, estamos detectando como en canto se fala de patrimonio, en canto a xente se lle menta o patrimonio como forma precisamente de recuperar o propio, de pôr en valor o propio, de crear novos tipos de estrategias, de procesos, de recursos, a primeira reacción da xente é totalmente de alarma, porque patrimonio quer decir Xunta de Galicia, quer decir Santiago, quer decir unha oficina na que, no millor dos casos, durante meses non me van a respostar, e no peor, seguramente me van a respostar non. Este é un problema no que non podemos non podemos seguir a manter. Eu entendo as posicións que todos os que estades na mesa defendedes. Se a arqueoloxía non é capaz de operar defendendo o patrimonio, defendendo a protección do patrimonio, defendendo a actividade comercial, defendendo, como se pedía onte aquí, que se aplica a legislación e se obriga o seu cumprimento, pero ao mesmo tempo, sendo capaces de torcer esta idea de que a arqueoloxía e os arqueólogos e arqueólogas son os que decimos non temos ningún problema. O decía moi ben Teresa con eso de nenos moi ben, pero na casa do veciño, non na propia. Pois isto é o que nos está a pasar na arqueoloxía. Hai campo para cambiar? Sí que hai campo para cambiar. Nestas enquisas, por exemplo, vense algunhas líneas positivas e negativas do que hai que cambiar. E vou a decir simplemente 3 datos adicionales que poden ser importantes. Por exemplo, se está a pedir... Perdona, que se me trabucou isto. Bueno, en realidad saímo, pero por non alargarme, prefiro seguir o esquema corto que tiña. Por exemplo, se está a ver que, e isto volve ao tema dos impostos, os impostos que decía antes, que unha altísima porcentaxe de xente en Europa, en torno ao 60%, en España incluso chega a ser o 90%, cando se lle pregunta quen ten que ser o responsable da arqueoloxía preventiva, non o dubidan, din o Estado. Veñen a decir que ten que ser un servicio público. Claro, a pregunta seguinte debería de ser: estás disposto a que se te suban os impostos para sostela? Pero, bueno, isto dá unha idea de como a xente ve onde se debe establecer este tipo de cautelas. Outra cousa, isto va pola liña negativa do que nos permite identificar cousas negativas para saber o que teníamos que correxir. Cando a xente se lle pregunta con que vencellan máis a arqueoloxía, a meirande, a abrumadora maioría, a resposta que co estudo do orixen da humanidade e das civilizacións antigas. En cambio, redúcense exponencialmente os porcentaxes de xente que contestan que a arqueoloxía é simplemente o estudo do pasado, de calquera pasado, e redúcese aún moito máis a porcentaxe de xente que di que a arqueoloxía é o estudo da cultura material como as metodoloxías propias da arqueoloxía e excavación. Outra liña interesante que se está a ver é que é fundamentalmente o sector xoven, en esta enquisa o sector xoven é persoas entre 18 e 24 anos, o que, a diferencia de todos os outros sectores máis vellos, recoñecen a importancia da arqueoloxía na súa relación ca economía. Incluso este sector, de feito, cando se lle pregunta quenes son os actores principais na arqueoloxía, respostan que fundamentalmente son as empresas privadas en vez das propias universidades. A protección que está a facer este sector de público entre 18 e 25 anos é que os axentes activos da arqueoloxía son as empresas privadas e non ni sequera as universidades. Xa non preguntamos por organismos públicos de investigación, por museos que se quedan moito máis abaixo. Pero isto está, non vale decir, o sector máis xoven. E última idea. A xente contesta que el patrimonio débese conservar, incluso aunque non se utilice, incluso aunque non se empregue, débese conservar per se. As tasas de resposta a esta pregunta son en torno ao 90%, por enriba do 90%. A xente asume que se debe conservar. O problema desto, volvemos ao dilema, a contradición imposto-servicio público. Vale, e como? Isto é o que quería decir para animar o debate, nada máis. Gracias. Vale, moitas gracias. Bueno, sabestes que nos debates a 4 presidenciables o goberno hai 10 xornalistas controlando aquelo, pois eu asumo o meu fracaso como xestor do tempo radicalmente, pero, bueno, ainda queda unha segunda parte que podemos levantar cabeza. O que tendes que saber
é que, bueno, tamén agradezo aos ponentes as referencias cruzadas a cosas que se dixeron aquí onte, bueno, que eu son un paracaidista que acabo de chegar hoxe e eu creo que tanto o auditorio como os ponentes pois estades falando de cosas que xa se falaron onte, pero tendes que saber que, bueno, esta mesa redonda entre aspas artellabas a partir de 4 preguntas que vos transmito, non? Porque vamos, se vos parece ben, pois abrimos este diálogo. Ben, a primeira pregunta era para esta xente. Contades con arqueólogos, arqueólogas nos vosos proxectos por vontade propia ou por imposición legal? De acordo con esa experiencia nacional e internacional, que opinión vos merece o sector arqueolóxico en Galicia a nivel profesional? A terceira é que pensades do gremio arqueolóxico galego? Existe para vos unha identidade corporativa marcada, algo así como un lobby dos arqueólogos e das arqueólogas galegas? E a cuarta e final, como cidadáns e cidadás, que percepción social credes que hai da arqueoloxía en Galicia, non? Entón, bueno, creo que queda aberto o debate. Creo que estades aquí a última hora, pois podes transmitir as vosas reflexións e imos contestando aquí como que irades, non? Moi ben. Bueno, son Santiago Vázquez. Bos días. É moi interesante as reflexións de todos, pero eu vexo unha falla na mesa, que é, digamos que todos os que estades sentados aí sodes receptivos ao traballo arqueolóxico. Me refero, evidentemente, a xente, os non arqueólogos, non? Porque, ademais, a vosa trayectoria o demostra e estades habituados a traballar en esa interdisciplinaridade que comentaba Teresa, que para min é esencial, pero a miña experiencia en todos estes anos, en xeral, non vou poñer unha porcentaxe, non se trata de decir si no 60, no 70 ou no 90% dos casos, non é esa. E levo traballando en obras públicas desde o ano 90-91, con enxeñeiros, con arquitectos. Carlos Nardiz, para min, é casi unha excepción no gremio de enxeñeiros, aínda que tamén teño que decir que a miña experiencia cada vez vai sendo máis positiva que as novas generacións. Non sei se porque teñen asumido de que teñen que traballar con nós en certos ámbitos das súas obras, pero eu sempre intento, efectivamente, cando falo cos xefes de obra, con enxeñeiros, intentarlles entender que nós non somos efectivamente o problema, senón o que comentaba ahora Felipe e creo que algún máis, que somos unha parte da solución a ese suposto problema, porque xa mal vamos cando planteamos que un resto arqueolóxico ou patrimonial é un problema. Entonces, bueno, é simplemente esa reflexión. Cos arquitectos, a mellor pasa un pouco menos no sentido de que están máis habituados a traballar co patrimonio cultural, pero as miñas experiencias, e de non fai moito, son precisamente todo o contrario. É dicir, tú soluciona o teu ámbito e, bueno, eu xa me encargarei do outro. Non hai esa colaboración. E xa tamén para rematar, un pouco o que planteaba Teresa, e me pareceu moi interesante o que tamén falaba Enrique con respecto aos arquitectos urbanistas, non? A miña experiencia tamén, eu evidentemente falo desde a miña experiencia, e teño colaborado en bastantes planes en bastantes planeamentos, é que se nos require, cando desde a administración se obriga ou se insiste en que o que ten que facer o catálogo, moi ben apuntado que decía Teresa, ten que ser un arqueólogo, pero o noso traballo remata aí. No 90% tamén ou máis dos casos, a decir, non, bueno, tú artella o catálogo, fai a prospección, fai unhas delimitacións e despois xa, en canto a planeamentos, etcétera, o planteaste. Entonces, esa é a visión que tamén teño eu con respecto a esa profesión. É máis que nada unha reflexión, non é tanto unha pregunta, pero non sei que pensades de isto. Vale, moitas gracias. Pediría un pouco máis de brevidade nas intervencións, pero moi interesante. Se queres contestar por alusións e o mellor tú tamén. Sí, es verdad lo que estás diciendo y
no solamente los temas arqueológicos, sino los temas de medio ambiente, ¿no? Independientemente de... El ingeniero pensaba, el ingeniero que proyecta carreteras, ferrocarriles, presas, pensaba que los argumentos técnicos que él tenía era la única, digamos, ciencia cierta cuando intervenía sobre el territorio, ¿no? Si has intervenido en el campo de las obras públicas, sabes que todo el tema del proyecto, por ejemplo, una carretera, es un proyecto que se realiza por fases, de los estudios informativos a los retrasados y que el ingeniero ha pensado que podía dominar con sus instrumentos técnicos y con su representación de territorio a través de la curva de nivel y con sus programas de trazado esa riqueza de territorio, ¿no? De todas maneras, yo creo que con los procedimientos de evaluación de impacto ambiental que empezaron en España en el año 86, se produjo una reflexión interesante en este sentido, no solamente incorporando biólogos, sino también arqueólogos a esos estudios, ¿no? Con estudios específicos que le fueron demostrando de forma progresiva al ingeniero que esa riqueza que antes decía, que reivindicaban ya ese controlador de finanzas del 18, cuando intervenías en el territorio era real y el territorio no solamente eran las curvas de trazado. Por tanto, ha habido una reflexión importante y un cambio en mentalidad al cual tú has hecho referencia. De hecho, ese Congreso de Carreteras, Cultura y Territorio, yo en ese momento estaba representando a los ingenieros de Galicia, fue iniciativa también de la propia administración, porque se encontraba con problemas que estaban presentes en las distintas fases del proyecto, en donde frente a esa insensibilidad lo que había es una sensibilidad quizá interesada por parte de los responsables de la administración, porque se encontraba con que los estudios informativos, incluso los proyectos de trazado, no hacían visible un patrimonio, en este caso arqueológico, y que eso le suponía unos cambios de trazado, unos modificaciones incluso con las propias, volviendo a iniciar otra vez los procesos de después importantes y unos retrasos en las obras porque no habían sido tenidos en cuenta en esos proyectos, ¿no? Por tanto, esa reflexión se está en ingeniería, ya el ingeniero no piensa lo mismo, y podría citarte aquí lo que fue la intervención del responsable regional de carreteras, de la que además la he traído, del Ministerio de Fomento, en donde decía cómo podían mejorarse los procedimientos de integración carretera, bienes patrimoniales en la fase de planificación y proyecto, minimizando o evitando que surjan en la fase de obra con la incidencia en plazos y en costes que ello supone. Por lo tanto, hasta desde el punto de vista de ese gestor de los presupuestos públicos, que en último término es el ingeniero que está en la administración, ese diálogo con aquellos que tienen una visión más compleja de territorio le parece fundamental. Por tanto, estamos viendo, y lo vimos en el seminario que hicimos aquí, que se están cambiando trazados de carreteras por relifos, que se están modificando rasantes, con lo cual es muy difícil, porque las rasantes tienen unos condicionantes también de trazado, de los trazados de las líneas de alta velocidad, con lo que supone costes con retrasos que se están aumentando. Yo vi una experiencia, un informe que lo conoce Iago recientemente, de cómo la autovía de Santiago-Lugo afectaba al área de respeto del camino francés y cómo eso ha supuesto una modificación tremenda. Bueno, un puente que tenía 100 metros se ha convertido en 1000 metros, por tanto, un incremento de coste de prácticamente 10 millones de euros. Por tanto, y termino en este sentido, es verdad lo que dices, pero en este momento la flexibilidad de la administración y la sensibilidad de la administración, aunque sea de forma interesada, por lo que supone desde el punto de vista del retraso de los proyectos o por ese patrimonio que se hace visible a través de la construcción, que hay que minimizarlo al mínimo. También me parece que se propusieron en aquellas jornadas incluso temas de proposiciones como de los digitales. Digamos, esa necesidad de los inventarios realizados de otra manera, me parece que ahí deja un campo tremendamente interesante al mundo de la arqueología. Y termino.
Cuando he hecho este informe del trazado correspondiente de la autovía de Lugo-Santiago, me he encontrado con que los propios arqueólogos en este momento y los propios biólogos están integrados en las constructoras. Es decir, que esa imagen de la constructora que maneja sus programas, que esa demanda de la administración hoy se está traduciendo en que las propias consultoras de ingeniería, y hay un campo muy interesante, tiene que ver también con la reflexión que antes citaba Marco Antonio, el arqueólogo integrado en una consultora tiene un soporte técnico fenomenal para ese lenguaje que él utiliza la arqueología, apoyarse en razonamientos técnicos y en instrumentos técnicos dentro del... Me parece que hay un campo interesantísimo, ¿no? Bueno, Teresa, non sei se queres explicar algo. Sí, en relación co planeamento, a ordenación do territorio, non estamos na táboa rasa hai un tempo, ¿no? Donde se arrasaba o territorio, se facía unha nova ordenación, pero o proceso de identificación de bens de patrimonio cultural e de limitación de contornos non é suficiente para garantir a conservación do patrimonio. Por exemplo, que os muiños do parque eólico non caian encima do arqueolóxico e que os camiños que conectan esos muiños vayan evitando as áreas de protección, non cambia o feito de que esa serie de túmulos ou de xacementos quedan totalmente, o sea, a súa relación co territorio e coa paisaxe queda totalmente alterada, con independencia de que o resto material e físico non sexa destruído, ¿no? E iso non sempre entendido desde a arqueoloxía. Moitas veces a visión desde a arqueoloxía bueno, move 100 metros ou 25 o fuste do muiño e con eso se soluciona o problema, ¿no? É dicir, que no deseño desos proxectos sectoriais debe haber unha componente de integración do patrimonio cultural e da súa protección desde a súa inserción no territorio, ¿no? E iso non se entende desde a ordenación e moitas veces tampouco desde a arqueoloxía, que son, ata agora, maioritariamente, quen está desenvolvendo os traballos de impacto, os traballos de prospección. Sí. Ben, eu vou contar unha anécdota, pero antes fago unha introducción. Se supón que aquí en esta mesa estamos para ver cal é a reflexión en nós dos arqueólogos en canto disciplina e en canto intervintes dunha maneira ou outra no patrimonio. Esta experiencia personal miña ten que ser ilustrada previamente co seguinte. Non sei se ustedes se puxeron diante dun espello habendo un espello por detrás. As imaxes se reproducen múltiples. E eu, personalmente, cando organizamos estas xornadas, o que tiña claro é que non ocurrira ese reflexo multiplicado. E por que digo isto? Porque non estamos falando do principal, do esencial. E, se queren, volvo a repetir, pero non creo necesario. E vou a decir unha experiencia personal. Estando facendo un traballo na City londinense, saben ustedes que a City londinense é administrada pola familia real, pola reina. E acaso alquila, acaso tal. Entón, ten un servicio potentísimo de arqueoloxía, un servicio potentísimo de arquitectura, donde se miran, dentro da tradición de conservar o patrimonio londinés e, sobre todo, da City, esa imaxe tremenda, de, co final da intervención, que foi unha estricta restauración do local, e depois digo para quen, foi un chamado para o tema do arqueólogo e o arquitecto responsable que dice é digno de imitación. E digo, bueno, eu non extendía nada eso. E o interlocutor que tiña ali representante Adolfo Domínguez díxome, quer dizer que a mellor homenaxe que se lle pode facer a un proxecto, non individuo, a un proxecto, é que sexa imitado, non copiado, imitado.
Entonces, eu plantexome aquí un compromiso con esta mesa, tendo en conta esa reproducción de imaxes que se producen porque está xente moi implicada na arqueoloxía, que iso é un valor por si mesmo e que eu vexo moi ben. Eu penso que un técnico, un enxeñeiro, un arqueólogo, un arquitecto administrador, outro arquitecto administrador e profesor, o que ten que ver da arqueoloxía e dos arqueólogos é fundamentalmente o que dixen ao principio, que todos funcionamos con proxectos académicos, proxectos de intervención, proxectos de enxeñería, e que os proxectos teñan un concepto claro, que somos, dixen anteriormente, que o objetivo do proxecto é comprender e observar esa realidade, esa autenticidade, e meter eso como unha idea no proxecto. E saber como salen moitas cousas. Sale clarísimamente esa homenaxe que ten que ter os arqueólogos e a arqueoloxía. Ese objetivo de conservar unha memoria, ese objetivo de alguna maneira, de cando interveñas non se perxudique ese archivo e que, polo tanto, a túa liberdade é actuar aí como archiveiro, non? E despois, eso sí, con prudencia, porque tanto os arqueólogos como os arquitectos nos confundimos, e os enxeñeiros. Nos confundimos moito, que é reversible. E son as tres cousas clave do que é a historia do patrimonio e a súa conservación que non están separadas. E eu quero volver a repetir esas 4 preguntas. Volvo a contestar desa maneira, non? Enrique, sí, por favor. Sí, eu, como xa dixeron casi todo o que eu pensaba contar ahora, só unha cousa. Hai cousas que teñen que vir de serie. Vir de serie nos arquitectos, cando saímos da escola, pero tamén vir de serie na sociedade. Hoxe, todo o mundo sabe que hai que defender o medio ambiente. Iso é algo que xa ven de serie nestas generacións. Non se discute. O problema é cando as delimitacións de proteccións das diferentes proteccións de diferentes organismos, non sei que, se introducen automáticamente nos planes. Unha cousa é introducirlas automáticamente e outra é introducirlas para facer un bo proxecto, un bo plan. Esa é a cuestión. E pasa o mesmo cos temas culturais e patrimoniais. Ainda non se ganou ese estatuto de que todo pasa por medio ambiente, non todo pasa por patrimonio e cultura. Non digo administrativamente, digo na cabeza dos que intervimos nestas cousas, na sociedade, que tamén valora estas historias. Entón, un catálogo simplemente introducido nun plan como un ovni, si con ese catálogo non forma parte da intención do plan, se é un plan xeral, se é un plan sectorial, se é un plan territorial de calquer tipo, de protección de calquer cousa, ten que formar parte para que sea visto en positivo para conseguir unhos logros. Sí. Unha cousa que me chama a atención é que o vexo, comentábamos antes ao principio, pois son moitos anos dando clase na Escola de Arquitectura, e vexo como as novas xeracións, ou debe ser que un se vai facendo vello, perden moitas partes de relación co territorio que a cultura. Esta parte a tan traída elevada globalización fai, e non sei por qué, o mellor en esta parte, Galicia, con toda a súa tradición que temos, como se perde a raigame. Eu acordo de que meu abuelo me enseñaba as pedras, se chamaba pedra tal ou cual sitio. E desde tal sitio contábame unha historia, que se era a Serra da Estrela, salían 3 irmáns, non sei canto. E esas cosas, que mellor pode ser puro sorte que eu tuven, agora non hai. Entón, como é, cando falaba ao principio da banalización do voso traballo e da historia, como eres capaz de competir ca PlayStation e os efectos visando ti non che deixan acercarte a Dombate. Eu saltei en riba de Dombate, igual que moitos de vós. E pasei non moi ben. Non debe ser que xa meu abuelo, meus pais me dicían que, home, non piño, non? Pero disfrutei do patrimonio e metime dentro. Agora non te podes meter. E incluso esa cousa, cando puxo un exemplo de axeitos aí en Corrubedo, en Ribeira, claro, toda esa especie de misterio dos tres de Cunqueiro ou da Galicia que sempre poñen fora, non sei canto, que che vai salir unha meiga ou estas cosas, ou mouro, agora pérdese.
chegas ali, está todo tan limpo, diáfano, para que vexas exactamente, incluso lle cortaron os carballos que había ao redor, que ainda lle daban ese misterio, esa frescura que tiñas aí da sombra, porque non vai a ser que, xa vos digo, é por metervos o ollo, os arqueólogos. É que as raíces do carballo estropea o que poida haber debaixo do túmulo de Anxeiros. Pois non sei, o mellor eu prefería estar subido a isto, os rapaces tamén subiron, eu miras, tratas de ver como é a luz estas historias. É dicir, como podemos competir entre todos que a cultura sea integrada ca xente, non sea unha obligación, simplemente. Lupe. Sí, Ale. Hola, pues no tomé la palabra previamente, pero ahora en esta mesa pienso que es un momento de tomarlo, porque son Lupe, son antropólogas, realizó etnografía da arqueología, por lo tanto, ahora mismo. Entonces, en primer lugar, quería falaros de que me doe a barrica cando falade do término etnográfico o maltratade terriblemente cando termina xerando realidade a nosa realidade. De todo etnográfico como equivalente a falar con 4 vellos sobre a lenda da Moura relacionada digamos, con la excavación. Entonces, esto no, ahora mismo en la actualidad, esto no es, esto es una parte de la etnografía, del folclore, digamos, más relacionado con el folclore, pero en la actualidad la antropología puede servir y sirve para muchas más cosas y como disciplina hermana, pues pienso que puede ser, muy, muy útil. Por ejemplo, actualmente se puede investigar el uso de la arqueología o el impacto social de la arqueología en dónde se realiza una excavación arqueológica, cómo se está percibiendo, cómo se relaciona la gente con estos restos materiales que salen en la excavación, qué tipo de relaciones se establecen además. Y en relación con esto también quería hablar, un poco de la visión que estoy en este estudio etnográfico de la arqueología contemporánea que estoy ahora mismo realizando en el marco del proyecto NEAR que mencionaba Felipe, pues un poco esto, que frente a la investigación de cómo la gente percibe o a la apertura, digamos, amplificar el tipo de relación que la gente puede establecer con el patrimonio arqueológico, me parece que hay una reacción de la arqueología en contra de la variedad de relaciones que se puede establecer con el patrimonio y que se están limitando pues esta variedad, digamos. Y el acercamiento, por ejemplo, en la anterior mesa quería también mencionar el papel o la percepción del museo, del papel que tienen los museos, también esa percepción muy, muy negativa, y otra persona decía que la materialidade non fai nada na casa dun particular. Preguntábame, e non quise intervenir, se facía algo no depósito do museo. Gracias. Bueno, non sei se alguén da mesa quere... Vale, temos 10 minutos máis gracias aos traballadores do Consello. Desconozo o horario. A ver, animai-vos que... Bueno, sí. Aquí, Puri. Sí. Solo brevemente, soy Puri Soto, soy arqueóloga. Dos comentarios o dos preguntas. Una es que efectivamente, en general, la arqueología, arquitectura, ingeniería, lo que es los ámbitos donde nos movemos en patrimonio cultural, que definió muy bien Iago Seara, básicamente estamos en evaluación de impacto y planificación, hasta ahora, fueron los dos puntos fuertes. Y efectivamente yo también tengo la sensación de que cuando hago un informe arqueológico aparece como un anejo, siempre, es un anejo a otro trabajo, ya sea de planificación, ya sea de evaluación de impacto,
Entonces, yo quisiera no ser un anejo, sino formar parte de la planificación de impacto desde el momento cero. Creo que eso sí es posible que haya un momento de cambio, pero debemos ser solidarios ante las críticas que se ejercen al patrimonio cultural. Hace poco hubo en Coruña unas jornadas en arquitectura, donde participó Paisaje Transversal, donde la crítica que recibisteis fue la misma, es decir, somos muy proteccionistas, los arqueólogos y los arquitectos. Entonces, bueno, creo que tenemos que ser solidarios ante esa crítica, ¿no?, que nos cae encima. Y segundo, pues quizá Teresa, o cómo hay que hacer para integrar nuestros trabajos desde el punto cero en la planificación, en general a la mesa. Pero yo quisiera que se me tuviera en cuenta en las decisiones de planificación, pues, o sea, nuestro trabajo, simplemente. O que hai que cambiar é a forma de facer ordenación do territorio. O que hai é unha falla de coñecemento do territorio. Non quero, como dixen antes, non quero xeralizar e hai excepcións, pero en termos xerais sí se pode decir eso. Entón, se non hai esa información, pues todas as administracións ou todos os que temos algunha intervención no proceso de tramitación e de aprobación e de esos proxectos ou plans de ordenación non exiximos o que hai que exixir, pues seguirase facendo igual. Eu formei pouco un plan onde había unha prospección arqueolóxica intensiva e tremendamente documentada e estupenda, que dá un coñecemento dun ámbito urbano ao valor patrimonio arqueolóxico era fundamental, e eu estou convencida de que en redactores de planeamento non só é que non a tivera en conta, é que nin lle soaba que existira ese traballo, non? Porque outro problema é a información, como reverte a investigación ou a documentación nesos traballos. É dicir, se na administración, cando supervisamos ou informamos un planeamento, non hai técnicos con unha especial formación en historia máis alá dos arqueólogos, no seu área de coñecemento, é unha cuestión voluntarista de investigar tipos de un coñecemento intuitivo de que ese territorio ten unha configuración histórica que non se está tendo en conta na ordenación. Pero, con eso, nun informe técnico que diga desfavorable por require un esforzo de investigación que desde a administración, bueno, cando levas 3 meses co mesmo plan xeral, pois dixe, oye, que isto para cando é? Entón, esa información, que quen fai ordenación teña acceso a investigación, a coñecemento, a información, que os técnicos que estamos na administración tamén o teñamos, que non sempre o temos, porque a arqueoloxía é un mundo, a arquitectura é outro, vos podedes ver os informes, son informe arquitectónico, informe arqueolóxico, informe de planeamento, desde o punto de vista arquitectónico, desde o punto de vista de formar o patrimonio cultural é un todo no territorio, que non se pode informar por leyes, ¿no? Al ir a los arqueólogos, al ir a detalles. Todo eso se puede mudar, claro, se puede mudar, hay que tener voluntad y hacerlo. Es muy interesante la idea que surgió en ese seminario, que lo puede ampliar Yago, del Instituto del Patrimonio. Del Instituto del Patrimonio Galego, ¿no? Sí, un tema es una vital en bella, este sentido frente al reparto de las visitas. Sí. Marco, aí ao final. Hola, son Marco Antonio. Eu simplemente quería apuntar dúas cousas. Unha, un pouco que se comentou antes e que ten que ver co mundo da arquitectura e da paisaxe, pero sobre todo da arquitectura, porque estamos vendo en algúns casos prácticos, pois sobre todo o que se refire á estrutura de inmobles ou os dos tabiques de inmobles do século XVIII que puderon sofrer algún tipo de espolio á hora de obrigar a restituir o inmoble á situación orixinal. Si neses casos estades vendo como un traballo conxunto entre arqueólogos que igual recupera uns sistemas
constructivos que agora mesmo os operarios actuais non coñecen, se ese traballo conxunto se podería empregar no futuro ou se está a empregar neste momento para a rehabilitación de certos inmobles. Como xa estamos acabando e que antes quedou que dime sin poder decilo, que estamos falando do mundo da administración, o mundo da empresa. Eu quero poñer o inciso de que a administración somos todos e que igual que a administración encargada de velar pola protección do patrimonio e fiscalizar o traballo dos arqueólogos, tamén a sociedade ten a obriga un pouco de fiscalizar que a administración faga efectiva a tutela do patrimonio cultural. Moi ben, moitas gracias. Sí. Por achegamento de alusión. Vamos a ver, eu penso que temos que, desde o punto de vista de distintas profesións que actúan no territorio, ven planificando, informando, diseñando, dirixindo obra, que é o máis importante, a dirección da obra. Eu penso que temos que plantexarnos na nosa labora día a día e, sobre todo, cando temos responsabilidades docentes, que onte, como coordinador da mesa, non me parece oportuno falar, pero, ben, eu, polo menos, teño un compromiso personal sobre un valor importantísimo que é de punto de partida, que é o patrimonio cultural, que existe porque hai unha conciencia. E eu, meus alumnos, levamos 4 anos traballando con un tema, con diferentes promocións, introducindo clarísimamente de que imiten en ese concepto que explicaba antes aos arqueólogos e a arqueoloxía. Para qué? Para o que dixen antes, que actuasen como arquiveiros, é casi unha enciclopedia da arquitectura, e o tema a traballar para obrigarles a esta práctica foi San Domingos de Bonaval para facer ou introducir unha prolongación do Panteón de Galegos Ilustres. O tema, o lugar e esas claves, e, ao final, dicíndolles que teñen que imitar aos arqueólogos. E en eso expliquei antes, é facer un homenaxe ano tras ano a esa metodología, a esa cuestión de ser susceptible e investigado científicamente, as prácticas, a forma de dibuixar, a forma de todo eso. Bueno, de alguma maneira, eu eso quería decilo, non? E este proxecto que non o poden explicar aquí, que o vou entregar para que os sexa chegado polos procedementos habituais da casa, non? E que podades ver e veredes que, por lo menos, hai un intento de facelo así. Outra cousa é que os aspectos positivos que pode ter a enxeñería ou que pode ter a arquitectura, esa imitatio, non copia, de isto. E isto é unha chamada a estas xornadas que realmente querían facer este tema, non? Bueno. Planteaba Marco un tema que é moi interesante, que é o tema o recoñecemento do valor ou dos elementos históricos que caracterizan a arquitectura histórica, de calquer época. É dicir, máis alá da arquitectura medieval, hai construcións, edificios con valor histórico, que o seu valor non reside únicamente na fachada, e que, cando menos, os seus elementos construtivos, as técnicas cos que foron feitos, deberían ser analizados, documentados e non sei si ou non conservados. E outro tema, claro, que encaixa moi mal co procedimento habitual do que chaman conservación ambiental, que consiste en apear a fachada, validar o edificio e construir un edificio dentro. Bueno, creo que para ese proxecto dos Galegos Ilustres farían falta máis antropólogos forenses, non? Máis que arqueólogos, non? Tamén sería interesante. Non creas. Os que traballamos así memoria histórica, pois... Bueno, en todo caso, eu non sei se podemos facer en plan yanqui 1 minuto de euro cada un dos ponentes, ou creo que... Non? Se queres, concluo eu cun minuto facendo un pouco de valoración final. Eu penso que ten que intervir a coordinadora general, que é Rebeca, e despedir clarísimamente estas xornadas
Pero ti podes esgotar, penso eu, un minuto. Vale, magnífico, pois un minuto de ouro. Agradezo a todos os ponentes as súas intervencións. Comezamos coa Ponte do Burgo de Pontevedra, un exemplo magnífico. Eu vivi moitos anos en Pontevedra e no ano 88 o arqueólogo daquela, Antonio de la Peña, prácticamente foi estigmatizado, non? Era decir, un elemento contra o progreso, non? E é curioso como a propia cidade de Pontevedra en 30 anos, aquela percepción super negativa da arqueólogos a día de hoxe converteuse, mal que ben, nunha ferramenta de ordenación do casco histórico e hai unha percepción social da arqueoloxía según como moitísimo mellor, non? E aquí tamén, non sei se onte houve moitos insultos ou non, ou calificacións, pero, bueno, aquí o de que os arqueólogos convertemos esa palabra da cultura popular que é o paralís, non? Deulle un paralís, non? Os arqueólogos damoslle un paralís continuamente á realidade, non? De outra volta tamén se chamou aquí talibáns, é certo, nese sentido que hai moitas destas actitudes. Gustoume tamén moito esa referencia de que os arqueólogos petan os ordenadores de información, non? E os expertos en museística, restauradores, arqueólogos, sabemos do que estamos falando, non? Tamén se dixo aquí que os arqueólogos temos que devolverlle á sociedade os orzamentos interpretados, non? Non sei ata que punto. Tamén xurdiu a imaxe de que somos arquiveiros da memoria, non? Gustoume moito tamén quen manda sobre quen, esa gran pregunta da economía política moral galaica, non? Ten moito que ver co gremialismo, non? E coas reaccións que estamos vendo tamén na arqueoloxía galega que van un pouco contra a realidade, non? Esas reaccións un pouco que amosan certo complexo de inferioridade, non? Falando cos enxeñeiros, eu que traballo en Euskadi, en Vizcaya, ser enxeñeiro é ser Deus, non? É dicir, é a referencia, non? Por toda esa tradición da revolución industrial. Pois eu me acordo unha vez en Mondariz nun proxecto que se quería facer de poñer en valor un castro, entón xuntounos ali un fulano a distintos especialistas de distintos ámbitos, non? Entón, claro, aí empezamos os historiadores, os arqueólogos, pois eso, con citas literarias, elaborando relatos, e un enxeñeiro de Camiños dixo, bueno, nós somos enxeñeiros, nós non falamos nin escribimos tan ben, nós deseñamos pontes, non? O sea, como é un argumento de autoridade, de mirarche por riba do ombro, eso pasou así, non? Entón, eso amosa moito o complexo de inferioridade dos arqueólogos, as actitudes de outros especialistas, etc. Eu agradezo que esta mesa fose moi políticamente correcta, pero, bueno, tería sido mellor falar realmente do que todos vivimos. Aquí saíron algunhas anécdotas e é complicado, porque o patrimonio é conflictivo per se, non? Tamén se falou aquí de que o patrimonio de historia escrita no territorio, que temos que abranguer o local, non? De aí esa idea dos arquitectos e sellos do concepto de proxecto, non? Dice, claro, os arqueólogos e arqueólogas igual nos movemos noutra onda, o concepto de autenticidade, o hiperrealismo, ou que os arqueólogos estamos obsesionados con facer visible as cousas. Home, eso son decisións políticas que a administración impón uns criterios. Realmente non creo que estemos obsesionados con iso, pero, bueno, esa a imaxe que outros especialistas pois teñen de nós, non? Ou esa a infantil tendencia para modernizar, non? Ben, eu creo que neste sentido, pois algo profundizamos nesta percepción que outras disciplinas teñen do noso traballo. Entón, bueno, creo que teño que chamar aquí a Rebeca para que conclúa, non? As jornadas. Aquí de pé, aquí de pé. Sí, sí. Casi prefiero aquí. Bueno. Bueno, Xurxo acaba de reventarme o peche coas súas palabras finais, porque prácticamente ia decir o mesmo, o cal é bastante significativo de que as nosas vidas de formación e investigación foron en paralelo. Pero sí que non teño marxe, porque aínda estamos en plenas xornadas como para facer un peche reflexivo, como debería ser destes dúas xornadas intensas, non? Pero sí que, para que o dixo el, vou empezar polo final, vou empezar pola vosa mesa, non? Interesábamos moito, de aí o sobrenome das xornadas, ver como nos miramos e ver como nos miran, non? Me parece moi significativo algo que dixo Miguel, que non temos unha mala valoración dende fora, pero temos unha mala valoración dende dentro. Nese sentido, eu me vou un pouco cunha sensación agridulce, non, das xornadas, porque veuse unha percepción dende dentro, dende o meu punto de vista, moi pesimista, e canto máis madura era a reflexión, me refiro, feita por persoas maduras, máis aló de os venos de carne sobe,
Era máis pesimista, algúns ver un muro, non? Pero eu que son optimista por natureza, tiña pensado, cría que podería haber unha percepción tanto dende dentro como dende fora un pouco máis optimista, non? Ben, somos incordio, petamos os ordenadores, eu repito porque ven moi o fío de algo que se dixo onte, documentalistas, constructores de discursos, talibáns, fanáticos, intransixentes, especializados, ven na cara dos outros, necesarios pero faltos de certa formación, faltos de valoración e autovaloración, e somos, finalmente, según palabras de Felipe, un problema. Con estes bimbios, non sei moi ben cara onde imos, non? Pero sí que creo que mostra a visión polarizada que, en certo modo, intentábamos recoller na presentación as xornadas que ven no folleto, no programa, non? Que hai unha certa visión polar entre o arqueólogo como un profesional dende unha visión romántica que fai unha profesión maravillosa, que non foi o médico e preguntou ti que és, eu son arqueólogo, ai, que bonito, Indiana Jones, bla, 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 e entre o que nos ve como un problema. Eu creo que esa visión como un problema ven porque a percepción que se ten dos arqueólogos sobre a feita dende arriba, é dicir, nós estamos, como ten que ser, cumplindo unha lei de patrimonio que di que temos que intervir de determinada maneira nos elementos arqueolóxicos ou nos bens patrimoniais, temos que facelo cunha metodoloxía e iso creo que está bastante ben regulado, regulouse aquí en Galicia a partir dos anos 90 fundamentalmente, da lei de patrimonio en concreto, pero seguimos tendo moitísimas carencias, non? Afortunadamente, non sei se afortunadamente ou non, tamén retomando algo que dixo Miguel, neste momento temos tempo para debates e neste momento tamén implica que temos tempo para rematar memorias, non? A min chamoume moito a atención que no momento álxido da crise no ano 2012, creo que foi, empezaron a chegarnos os arqueólogos cartas, non sei se porque se supoñía que estábamos no paro, para que rematáramos as memorias. E o digo porque algo que se comentou na mesa me parece importante. Efectivamente, temos que incluir na elaboración dun presuposto o tempo para facer unha memoria. Pero se facemos iso, non nos dan o proxecto. É algo moi sincero, o sea, o noso traballo vale tanto, pero se cobramos o que costa facer o noso traballo, non facemos o proxecto. Sobre todo, tendo en conta que unha das cousas que máis se valora últimamente son as baixas económicas. Ben, pero sí que é certo que algunhas cousas que saíron aquí creo que é importante retomalas de cara ao que vos decía, a reflexión ou as reflexións, os seminarios de debate que queríamos facer a partir do mes de setembro, non? Temos un problema pola ausencia de políticas patrimoniais, temos un problema pola ausencia de políticas de xestión, temos un problema porque non hai interacción non solamente entre administracións, senón tamén entre administracións, docencia, arqueólogos profesionais, etc. Algo que surdiu moito, tanto onte como hoxe, en relación coa mesa da docencia, é a necesidade, por exemplo, dun grao. Eu creo que o problema non é tanto o grao, senón que a formación, dende o punto de vista arqueolóxico, que se sigue impartindo na universidade, é deficitaria en certos aspectos. É algo moi importante como nos enfrentamos ao mundo laboral, que temos que facer a hora de facer un proxecto arqueolóxico, pois como se elabora un orzamento, que cantidad de xente necesitas para elaborar un proxecto, etc. É algo que aprendes coa práctica. A min, afortunadamente, que son arqueóloga co tempo, é dicir, eu son, tamén saco isto por algo que saiu no debate da mañán, son historiadora da arte de profesión inicial e co tempo fíxenme arqueóloga, son doutora en arqueoloxía, pero afortunadamente ao sair da carreira non me deron unha dirección. Digo afortunadamente porque aprendín co tempo e coa experiencia. Pero, bueno, seguimos. Temas de xestión do patrimonio,
E algo moi importante que saiu onte, por eso retomaba o da cantidad de información que xeramos, petamos os ordenadores, e que efectivamente calquera intervención arqueolóxica, se son unha prospección, unha excavación, etc., será tal información arqueolóxica que temos que plantexarnos como recollemos esa información con calidade, con os mínimos de calidade, como digamos, a guardamos, como a poñemos a disposición pública, como a poden compartir con outros profesionais cos que debemos interactuar, como se fai pública. Entón, é algo que debemos empezar a plantexarnos. É necesario ter uns mínimos niveis de rexistro, é necesario facer fichas, é necesario que esas fichas, fichas, me refiro, fichas de rexistro da información arqueolóxica estean a disposición pública, se normative vicen de alguna maneira, etc. É dicir, quedan moitos temas en riba da mesa que, para min, se fixo corto non corto, pero se fixeron cortos os debates porque non deron a tratar en profundidade certos aspectos que considero importantes. De todas maneiras, perdona, Rebeca, os técnicos non vecillados a arqueoloxía, os técnicos, enxeñeiros, arquitectos que estamos aquí, eu penso que fomos unánimes en esa connivencia e solidaria intervención nos proxectos, que penso que iso hai que... Outra cosa é que no debate se denuncia esa situación que tú falabas, non? De visión negativa, pero aquí penso que iso tamén, en ese resumen, había que decirlo, non? Sí, por suposto. E non fomos escollidos, supoño eu, porque íbamos a falar a favor, non? O xugar a favor, como se di, xa que estamos co Campeonato de Europa, non? Sino porque realmente hai unha actitude, unha conciencia que xa está claro, no sentido de que a arqueoloxía é unha ferramenta indispensable para coñecer o lugar onde vas intervir como profesionais de arquitectura, sexan nos aspectos que sexan, e, ademais, digno de ser imitado nos proxectos de todo tipo e na dirección de obra. Non, estou de acordo. E isto é unha, as asignaturas que todo año hai na escola, e en enxeñería supoño que igual, porque Carlos vai por este mismo eido da situación, ano tras ano falamos deste tema do arquiveiro, do arquivo, que é unha documentación, é unha ciencia que se pon visible, non, para poder entender a arquitectura, aprender o territorio, aprender a cidade, e eu penso que isto vai facendo tamén as cuestións. Digo que a modo de registro do dato, non a valoración antropolóxica ou outras actuaciones son outra cousa, non? Sí, non, estou de acordo. De feito, recollín que somos documentalistas, constructores, etc. Non solamente a parte negativa, pero o certo é que hai unha visión polarizada da arqueoloxía. E o certo é que así como se nos ve como persoas que debemos interpretar o que son os restos arqueolóxicos, etc., documentalos e tal, que hai outra visión do arqueólogo ou a profesión arqueolóxica como problema, como estorbo. Eso é así. Entón, eu creo que eso se pode cambiar cando a visión da arqueoloxía se construe dende abaixo. É dicir, para min foi unha experiencia tremendamente positiva toda a elaboración do informe de Monterrey e incluso a última etapa, estes 2 anos da sección de patrimonio, no que diferentes asociacións públicas que traballan en patrimonio, Monterrey, ADECOESES, etc., nos piden un informe para ver, temos un problema con estos elementos arqueolóxicos, como solucionamos? Temos un problema entre a cidadanía, a administración, etc., como solucionamos? Entón, creo que, por eso digo que teño unha visión optimista, creo que as cosas están cambiando e que hai que cambiarlas dende abaixo, que hai que facer proxectos participativos, e que hai que construir outra visión da arqueoloxía como ferramenta para construir o futuro que queremos. Bueno, eu no Consello da Cultura Galega non mando nada, pero na mesa redonda, como responsable, podo dar por finalizada a mesa redonda, despois. Moitas gracias aos traballadores e as traballadoras do Consello, porque estamos abusando un pouco da súa paciencia. Mira, a propósito, na mediateca, a partir do luns, vai estar colgado sempre que tome coñecemento a Xunta do proxecto de San Martín Pinario.
É o PowerPoint, o resume, polo tanto, da intervención, non é a memoria que esperemos sexa publicada tamén como as memorias dos arqueólogos. Moitas gracias.